hai iniciativas que, dende logo, lle chegan ao corazón, non? A min especialmente por unha cuestión que eu levo defendendo moito tempo, que é a memoria gastronómica, non, de Galicia, non? E que creo que algún día conseguirei leválo a cabo. Pero de repente, claro, cando ves ademais a cociñeiros que coñeces, que aprecias e que ademais son máis que recoñecidos en Galicia, non? Como o Grupo 9 facer a iniciativa que fixeron fai uns días, pois alégrache todavía máis. Bueno, en primeiro lugar, vou a saudar o presidente do Grupo 9, Dani Guzmán, como estamos? Que tal? Moi ben, encantadísimo de falar contigo, xa sabes que é sempre unha grata sorpresa e unha alegría pois poder compartir contigo un ratiño. Pois sí, a verdad que, e ademais, a pena que casi non damos coincidido, non? A veces é moi difícil, pero bueno, que haberá que facer algo para ver si coincidimos. O que sí me parece importante é esta iniciativa que pusechedes en marcha eh, para visibilizar, si cabe todavía máis, non? A importancia dunha enfermidade que a min é das enfermidades que máis medo me dan, non? Fixechedes un proxecto moi bonito un colectivo relacionado co mundo do Alzheimer. Bueno, contanos un pouquiño, que foi esa iniciativa, Dani? Ben, o primeiro comentar que FAGAL que é a Federación de Alzheimer de A Galicia, Federación. que digamos que aglutina as 15 asociacións galegas, un pouco é o que lle dá un pouco paraguas as 15 asociacións de ámbito máis territorial, chama a porta de nove, é dicir, un pouco a idea xurde deles, que creo que é de lei comentalo, e un pouco pois a idea deles é pois recoller un pouco dentro dun recetario, inda que sí que é certo que, bueno, pois ao final tú xa sabes que os proxectos van tomando forma e van mutando un pouquiño, pero aquela semente foi chamar a porta de nove para pedir axuda, colaboración, para facer algo para, como dis tú, poñer o foco ou incidir un pouquiño máis pois na problemática que ten pois unha enfermidade como Alzheimer, que sabes ti que que é tremendo para as usuarias e usuarios e para o paciente, digamos, pero que tamén ten un contenido psicolóxico moi duro para as familias, non? E isto sí que é algo que, obviamente, cando tú recibes unha noticia no seno da túa familia, pois, obviamente, hai que procesalo, sexa cal sexa, pero neste caso, cando falamos da memoria, dos recordos, de esa luz que se apaga, non? Eles foron os primeiros sorprendidos en que pois fomos con todo desde o principio. Mira, podo che garantizar en casi 4 anos de presidencia, en casi 10 dentro do grupo, e xa non sei se en 20 e pico que ten o grupo, que se conta cos dedos da mão as veces que absolutamente todos Todos. os membros, absolutamente todos temos estado veces, e cando non estamos todos, isto que non soe a reproche, sona a que realmente pois temos unhas axendas moi complicadas Claro. e que precisamente o grupo vai medrando para que precisamente pois podamos ter representación en diferentes sitios sin ter necesariamente que estar todos. Pero o que che quero dicir é que cando no noso grupo de WhatsApp se hilvanou máis ou menos a pequena idea inicial que isto supoña, penso que non se tardou nin 2 horas en que Claro. absolutamente todo o mundo estuvese aí. Por qué? Bueno, pois supoño que por un lado tamén era moi bonito con todas as comillas que lle queras poñer para nós, pero por outra parte tamén hai unha parte de responsabilidade social, non? Eu sempre digo, pois desde o tempo que teño o grandísimo privilexio de estar presidindo o grupo, é que o grupo ten que existir para este tipo de cousas. É dicir, obviamente o grupo naceu con un claro signo de identidade, territorio, promoción, porque en aquel momento era hiperimportante que a nova cociña galega salise das nosas fronteiras, grandes profesionais, casas históricas, aqueles 9 pioneiros que entendían a cociña galega como potencialmente como para poder dar ese salto, non? Non de calidade, pero sí de repercusión, pero claro, vanse cumplindo fitos e vanse cumplindo, digamos, Sí, ideas ou... os pasos que se van dando, evidentemente, ante un crecemento da importancia do grupo que nace primeiro Exacto. unha filosofía base e que logo ten que seguir crecendo E en que, participación, non?
De feito, evolucionar ou morrer, porque ao final sí que é certo que nós hoxe pois estamos onde estamos por todo aquel traballo previo que se fixo, e se hoxe podemos estar facendo este tipo de cousas, ou se asociacións de un ámbito tan absolutamente radicalmente diferente ao noso pensa en nós, será porque algo tamén se fixo ben, non? Claro. Pero realmente a nós xa nos tocou o corazón desde o primeiro momento, porque, joder, pois todos temos pois unha avoa, un coñecido, pois, digamos que en Galicia, sobre todo as mulleres, as nais, as aboas, atesoran un porcentaxe increíble de coñecemento gastronómico, non? E levando o noso terreo, non? Entonces, pois, falar da cociña da boa non o estou inventando eu, é algo, o sea, Galicia foi matriarcal, Galicia foi, digamos, Efectivamente. as aldeas e as familias, de feito, vese moi claro, falta a boa, desfais a familia, quero Claro. decir. Unha pregunta, Dani, porque Mm, eu creo que para todos os cociñeiros e cociñeiras do Grupo 9 e para todos en xeral, as nosas aboas e avós e pais e nais marcaron moito a nosa vida, non? Algún membro do grupo lle toca moi de preto demais tamén esta sí, situación? sí, ningún nin dous, sí. De feito, joder, cando fixemos a presentación do libro e do futuro documental do que falaremos, supoño, dentro dun ratiño, a min tocoume dicir unhas palabras e os tiña de frente e obviamente che brillan os ollos, porque inda que xa verás cando teñades a sorte de ter o produto final na mau, o, o enfoque que se lle deu é completamente vitalista, positivo, todos son sorrisos, porque penso que o merecen e penso que, e unha cousa que se falou ali, e unha cousa que todas as familias das usuarias e usuarios nos recoñecían, é que foi un momento fermosísimo para toda esta xente, e que o sentiron con orgullo e ao final, se te fixas, de feito teño o libro aquí, O libro. todos son sorrisos, e buscamos un pouco cor, luz, fuxir do blanco e negro, todos son pois imaxes con que intentando plasmar os momentos bonitos que ali pasamos, que así Claro. é dicir, unha frase que se dixo ali por parte do presidente e do equipo técnico de Fagal é que a ver se consigo reproducilo fielmente. Un diagnóstico non é unha sentencia. Sabes? Quer decir, quedan moi bons momentos. Haberá os malos, pero quedan moi bons momentos. E entonces, pois de repente, cando ainda por riba falas de algo tan importante, tan noso como a memoria, conseguir conxelar pequenas píldoras de toda esa xente e que quizáis dentro dun ano, dous ou tres, se lle preguntas posiblemente non se lembren do día que gravaron ou que fixeron as fotos ou as receitas con nós, pero teñen algo para recordarlo, teñen algo para velo, sabes? E sobre todo as fillas, fillos, parellas, o recoñecían o día da presentación de que foron momentos moi bonitos. A parte, podes imaginar todas estas mulleres. Falo de mulleres precisamente porque de 27 receitas, sabes que por proporción sí que toca máis o ámbito feminino, son 25 mulleres e 2 homes cos que fixemos as Dos homes. receitas. E claro, pois te podes imaginar, cando se lles dixo que se iba a facer esa presentación para medios e tal, pois obviamente todas foron a perruquería, todos viñan Claro. perfectamente como de gala a facer as fotos e tal, e Maqueados. pois claro, oye, se veía que era un día especial, volverse reencontrar cos cociñeiros e cociñeiras, digamos, os match, ¿no? As parellas que se volven a reencontrar, ensinarlles o produto final, volver a falar das receitas. Foi un momento Eh, super bonito. E xa che digo es que nos toca a fibra a todos, a todos. claro, eu decía incluso se algún de vos tiña algún familiar con Sí, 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 Primo, non? é o Claro. caso, sí. É o caso, e de feito, bueno, aquí falase de Alzheimer, pero bueno, moitos tipos de demencias Sí, chegada a certa idade, pois sí que aparecen, pero sí, no noso caso, pois hai compañeiros claro, por que eso lles digo toca moi de preto, moi de que preto. Pois que por unha cuestión de estadística de sí, efectivamente, o sea, estadísticamente, desgraciadamente, tocan a alta porcentaxe, non?
Mira, din que De hai... Galicia tamén con enfermidades neurolóxicas, pois tamén, bueno, pois non se sabe moi ben por qué, porque sí que son ese Sí, tipo de enfermedades que un dos grandes problemas é que non se sabe exactamente os motivos, as causas, pero a estadística está aí para dicir que somos unha población, sí que é certo, somos unha población envellecida, co cal, pois, o claro. porcentaxe sube, pero sí que é certo que o toca, sí. Unha cousa moi importante, porque eu son un gran defensor da memoria gustativa, non? Eu considero, ademais, que moitos dos nosos grandes recordos, de pequenos e maiores, están relacionados coa comida, non? Completamente. Como viviron os participantes neste proxecto do proceso de repente de poñerse a cociñar con un cociñeiro, porque eu vin algunha imaxe que me fixo moita gracia como algún dándolle Sí, caña a un compañeiro. parte do making of, non? Este Sí, coitelo non corta nada. Sí, bueno, pois foi fermoso. Foi fermoso xa primeiro o paso previo, o paso de sentarse un ratiño a falar de que receita imos facer, non? E aí pasa unha cousa que de repente hai uns momentos de lucidez e de conexión que son hai, tremendos, non? Claro, de repente quizáis pois falas con unha destas persoas e o mellor nunha conversación de 10-15 minutos che repite pois 4 ou 5 veces a mesma cousa que pasou esa mañá, de repente hai desbloqueas un resorte. o recordo da torta de Rixós e hai un momento de clarividencia, estáse me poñendo o Exacto. pelexo de galiña, Non, pero é que eso porque ademais é así. é que científicamente ademais fálase de que hai recordos que quedan máis Arraigados. sí, máis arraigados dentro de nós, que de repente son como un resorte que axuda a que de repente recorden cousas relacionadas con eso. E Correcto. a A cociña ver, creo que é un medio maravilloso para que eso ocorra. eu sempre digo que moitas veces se fala da banda sonora da nosa vida, non? Tú escoitas unha canción e che leva ao verán do Sí, 87, sí, sí, pero sí. unha recendo ou un sabor Un sabor. ten incluso máis potencia. A Sí. min, por exemplo, cando temos a sorte de que aínda seguimos afumando os chourizos para o restaurante no mesmo fumeiro dos meus avós. Eu, cada ano, antes de empezar a tempada, antes de poñerlle lume os primeiros, Sí. entrar nese fumeiro apagado, o sea, que ten o cheiro Oh, de ese e que automáticamente me leva pois á infancia, os meus avós, a axudarlle o meu pai cando era cativo, pero é tan vívido. Tú coñeces o rollo da a Madalena de Proust, non? Ese rollo sí, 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 sí. cheirar ese arrecendo de manteiga paseando por unha calle de París e de repente, ¡vum!, vas cando tiñas 5 anos na túa casa A natal. min pasoume moitas veces Sí, con sí. cousas que É facía. unha sensación Sí, maravillosa, maravillosa. maravillosa, indescriptible. Ter a sensación de que lembras un sabor, xa non digo un olor, porque un olor podes atopar moitas cousas relacionadas Sí, sí, pero pero un sabor, que tens a sí, sí, sí. sensación de que tes un sabor na boca grabado, eso é maravilloso, eso é algo que eu creo que é incomparable, non? Sí, Desde sí, logo, sí, sí. estou seguro de que a aventura tuvo que ser verdadeiramente bonita. Cando está previsto que se lance este documental, Dani? Pois mira, o primeiro que se fixo o outro día, un pouco tamén o documental foi algo que naceu polo camiño. Nos demos conta que de repente necesitábamos documentar todo aquilo que estaba a pasar. Non se podía quedar nunha foto da usuaria, nunha foto do Claro, cociñeiro, nunha foto da receita, que estaría moi guai, xa sería un proxecto xa houbera pagado a pena. Pero vimos moi cedo o potencial, vimos moi cedo o potencial. Entonces, o que se fixo foi, pois xa automáticamente ter un equipo de grabación en cada un dos restaurantes, bueno, e un par de escolas tamén que colaboraron para facer as grabacións. Entonces, a idea é que xurda de aí un documental de longa duración. E o que se fixo foi para esta presentación pois facer unha especie de making of, o típico pois vídeo promocional que ao final se foi os 20 e pico minutos. claro. Pero un pouco a idea é que o documental saia para o primeiro trimestre do ano que ven, máis ou menos, non temos data pechada, pero un pouco sería esa idea, un pouco tamén darlle un pouquiño máis de percorrido ao proxecto e deste xeito, bueno, pois xenerar un pouquiño máis de impacto, xa sabes que un pouco a efectos de comunicación tamén é importante isto. Pois se che parece, voltaremos a retomar esta conversa, o digo porque ademais se nos bota o tempo arriba, se está acabando o tempo da entrevista,
cando se lance ese documental, eu Perfecto. ofrezco a miña voz, se é necesario utilizar voz en off, ofrezco a miña voz encantado para axudar e participar no proxecto, porque me parece Pois verdadeiramente agradecidísimos. maravilloso. Dani, de verdade, transmite a todos os Tomoche a compañeros. palabra. Non, non, a palabra está tomada e gravada, O sea, quero dicir, sería para min unha honra. Que Grazas ben. por estar no Comer e Falar, grazas, transmítelles as grazas a todos os compañeiros do grupo que nos coñecemos todos, porque isto creo que tamén é importante. Insisto, voltaremos a falar de isto cando se lance o documental, porque ten moito todavía percorrido, teño algunha idea aí Correcto. que podemos levar a cabo. Sí, aparte que cando pois porque se fixo unha pequena salida de libros simplemente para esta presentación, pero Claro. vai estar á venta na páxina web de Fagal, xa hai librerías que se preocuparon de si sería posible, quero decir que penso que por sorte va a dar moito que falar e nós orgullosísimos de ter tomado parte neste proxecto. Querido Dani, Restaurante Nova de Ourense, moitas grazas, compañeiro. Grazas a ti, sempre un placer.